considerades que hai que coller para facer un biscoito de cenoria? Cenoria, Azucre. ovos. Leva un fermento que tamén serve. Fariña, Leite, aceite de oliva, auga. Efectivamente, xa temos os ingredientes. Vel aquí o biscoito. Está riquísimo. Menos mal que trouxe unha coller para comelo. Pois eu teño un garfo para comelo. Ou garfio, aínda que é a forma menos recomendada pola RAF. Pois xa temos a baixada completa. Por que eu trouxen o coitelo? Pois aquí esperades todos a comer e non esquezades limpar co pano de mesa as garrafutas.